Ola, hoxe estamos con Delia, unha agricultura xubilada. A agricultura é moi importante no planeta. Teis animais? Sí, Que animais teis? galiñas, conexos, Cantas galiñas teis? 15, E cantos pollos? 10, Con que alimentas os teus animais? con berzas a erva, E ti compras os teus animais ou os crías? críos, Teis cultivos? sí, Que cultivas? millo, patatas, ensalada, tomates, cebolas, Utilizas sulfatos? algún sí, Son ecolóxicos? ecológicos e outros. Sabes que son as boas prácticas agrícolas? No, As boas prácticas agrícolas son moi importantes para o planeta. Por exemplo, son o uso do compost, usar sulfatos ecolóxicos e moitas outras cousas. Grazas por esta maravillosa entrevista, Delia. moitas gracias. Ata logo! Chao.